Sabías que cando naceu o mosteiro de Bergondo, Galiza era un reino e faltaban 900 anos para que ti chegases aquí? Sí, ti, a persoa que estás vendo este vídeo. É que cando naceu este mosteiro, a Catedral de Santiago aínda estaba en obras, Xenxis Khan seguía vivo, e a Colón aínda lle faltaban 3 séculos para descubrir América. Pero iso xa é outra historia. O 23 de xullo imos centrarnos nesta, na do Mosteiro de San Salvador de Bergondo. Eu son Adrián García E nos Galeatro! e guireimos pola historia deste lugar chave da Galicia medieval. Bueno, se estres me deixan, claro. E é que o 23 de xullo acompañaremosvos nunha visita dramatizada para descubrir historias, personaxes e segredos de 9 séculos de historia. E a continuación, música, improvisación e comedia. Con noso espectáculo Artes en Guión. Unha oportunidade que non vai agardar outros 900 anos. Apúntate. Vémonos o 23 de xullo, ás 6 da tarde, no Mosteiro de San Salvador de Bergondo. Quedou claro, non? Que tiña 900 anos. Sí. Sí. Bueno, claro, eu creo que... Sí.